O Auditorio de Ribeira acollerá o venres 26 de xuño a terceira edición do Mimarte Fest, que nesta ocasión recadará fondos para Ámbar, que precisa de financiamento para a rehabilitación do ecosistema de vivendas inclusivas de Praia Xardín. Fai uns meses o Concello de Boiro nos cedeu unhas vivendas que eran as vivendas dos antigos mestres ali pois en Praia Xardín, en Boiro. Bueno, pois hai moito que facer, entonces hai moito que recaudar. Todo que se sume, todo é necesario e fai moitísima falta. Máis dun cento de alumnos de diversas disciplinas artísticas pasarán polo escenario para ofrecer un espectáculo inédito que de seguro non deixa indiferente a ninguén. Van a actuar alumnos de diferentes disciplinas das que se dan na escola, como ben sabedes, hai dende danzas urbanas ata teatro musical, ballet, de todo. Entonces, tamén haberá, temos por aí un artista invitado que temos aí ao outro lado da... Verdad, Sergio? Traballo en Marte con Tania, con outros compañeiros de outros grupos de Mimarte, e fago un montón de cosas e de o que quero ser no futuro. Crear xogos, ser actor, cantante. Tras o éxito de todas e cada unha das propostas que leva a cabo Mimarte, as entradas xa están esgotadas. Aínda así, dende o Concello de Ribeira animan a veciñanza a colaborar a través da Fila Cero, realizando unha doazón por Bizum co código 14265. Ademais deste festival, Ámbar segue a desenvolver outras actividades solidarias como a Carreira pola Diversidade, que terá lugar en Coroso o próximo 12 de xullo. Aquelas persoas que non poidan asistir, pero que teñan pois esa boa disposición de colaborar con esta finalidade social, poderán facelo ca súa aportación a través da Fila Cero. Compre lembrar tamén que Ámbar o 12 de xullo tamén levará a cabo esa carreira pola diversidade coa que poderemos tamén aí colaborar para aportar a eses fins solidarios.